Chámome Helio. Levo 1 ano e medio de transición médica no Hospital Clínico de Santiago e desde o comezo tiven que superar 1000 obstáculos. Fálame en feminino, fixéronme probas de ITS sen o meu permiso nin coñecimento, a endocrina fai ameazas veladas de sacarme da lista de espera para a histerectomía e insiste en que demostre que teño as cousas claras, a pesar de ter o diagnóstico de disforia desde hai máis de 2 anos. A psicóloga da unidade, a que a endocrina me obrigou a ir, aínda que eu levo 2 anos, con outro psicólogo do Sergas con que me sinto máis cómode, fai preguntas sobre prácticas sexuais para determinar se son ou non trans, ademais de insultarme ou pôr en dúbida a miña identidade por non encaixar con estereotipos de xénero como a roupa que levo ou a lonxitude do meu cabelo. Despois de interromperme o tratamento de testosterona sen motivo médico nin preaviso, presiononme para retomalo con doses moito máis altas para acelerar a hormonación, o que empeora a miña saúde mental. Sinto que non teño poder sobre a miña transición e non aturo máis. Chámome Mirzam e son unha persoa trans non binaria. Fai anos intentei comezar a transición en Santiago con doses baixas de testosterona. Despois dun cariotipado, unha densitometría ósea e unha analítica completa, insistiron en realizarme unha exploración física. As probas elongáronse durante meses, entre preguntas incómodas como se tiña relacións sexuais con penetración. E cando me dixeron que non podía comenzar coas hormonas por un resultado dunha analítica que a mesma endocrina dixo que non ia interferir co tratamento, decidín acudir a Transit en Barcelona para comezar a hormonarme. Pasado 1 ano, volví a intentar falar coa unidade de xénero de Santiago, porque quería levar un seguimento persoal do meu tránsito e hormonarme xa coa dose completa. A pesar de ir mentalizade para dar un discurso máis convencional e ser asertive, volveron receitar tratarme. Infantilizáronme, tratáronme con condescendencia e negáronse a contestar ás miñas preguntas. Tiven que acudir á sanidade privada. Chámome Gabriel. Na primeira consulta coa endocrina comentei que o único que a min me gustaría facer era o tratamento con testosterona. Ela recomendoume extirpar o útero. Sempre que consultara a posibilidade de poñer un DIU, tentaran disuadirme porque son unha persoa nova e podería afectar a miña fertilidade. Porén, no momento no que manifesto nunha consulta que son trans, o que me propoñen é unha cirurxía de esterilización que eu nin mencionei. Nesta mesma consulta, pídeme un relato da miña infancia que xustifique que son trans. Pregunta cando me decatei de que o meu corpo era o equivocado, sobre o xénero da miña parella como algo relevante no caso de que eu quixese conservar os meus óvulos. Ademais, confirmo que xa me comentaran que polo feito de eu ser trans, o protocolo establece que teño que facer unha seroloxía en busca de ITS, independentemente das miñas prácticas ou non prácticas sexuais. Pasados 5 meses, consigo as receitas de testosterona. Aténdeme unha nova endocrina, que igual que a primeira tampouco dá o seu nome, e di que me dará cita para 3 meses máis tarde. A cita chega por SMS 4 meses máis tarde. Non habería maior problema se non fose porque, sorpresa, o terceiro mes, cando vou buscar o tratamento, xa non teño receitas da testosterona na farmacia. Sei que non son o único o que lle ten pasado isto e pregúntome se tan importante era facerme distintas probas durante 5 meses porque as alteracións hormonais son serias e poden afectar a miña saúde mental, ósea, reproductiva. Como é posible que o profesional que me receita un tratamento considerado tan potente como para precisar todas esas precaucións toma ao mesmo tempo a decisión de prescribirme receitas insuficientes que me fan paralo os 2 meses do inicio, coas alteracións hormonais que iso supón? Por que non son preocupantes as consecuencias que pode ter para a miña saúde parar un tratamento sen o meu consentimento e sen aviso, e si o eran cando quería iniciar ese tratamento voluntaria e premeditadamente? Chámome Joel e acudo para o seguimento da miña transición á Casa do Mar de Mollabao. Ao longo de 2 anos que levo indo, acumulei experiencias que preferín enterrar e ignorar, pero que ao ver a campaña de Avante volvéronme eses recordos á cabeza. Eu son non binario, pero nunca tiven a liberdade e seguridade de decirlo ao psicólogo, xa que sabía que isto podía custarme o diagnóstico que precisaba para o cambio de nome e o acceso a hormonas. Dende o primeiro momento, comenzaron a facerme preguntas moi estereotipadas sobre a miña infancia e a miña sexualidade, intentando meterme nunha caixa de home trans típico. Fun presionado para vestir dun xeito máis masculino,
coa excusa de que iso faría que a xente respectase o meu nome e pronomes. Querían que comezase o antes posible con un tratamento hormonal forte, dicindo cousas como que cando tivese barba sentiríame moito mellor comigo mesmo. Cando lle dixen ao psicólogo que non me importaba o que pensaran os demais e que facía transición para entenderme a mí mesmo e expresarme, non o tomou ben. Chámome Eric. Cando acudín á unidade de xénero para comezar a miña transición, comezaron a facerme preguntas de forte carácter sexual que non tiñan nada que ver coa miña identidade nin o meu proceso de transición, estando a miña nai diante. Resultoume unha situación moi incómoda e violenta. Chámome David, vivo en Ferrol e son un mozo trans. Mudeime a Galiza dende outra comunidade autónoma e cando tentei que a miña nova médica de cabeceira activase o meu tratamento con testosterona dentro do sistema galego de saúde, non fixo máis que poñerme trabas. Trouxen o meu historial médico en papel para que o escaneasen e poder acceder a especialistas para que me fixesen o seguimiento da hormonación, xa que por culpa da pandemia non puiden facer probas de sangue e non sei como están os meus niveis hormonais ou se hai algún tipo de problema. Non foi ata que cambiei de médica que conseguín que me desen cita para a endocrinoloxía para comezar o seguimento. Estas esperas de meses para facer simples analíticas ou interrupcións do tratamento hormonal sen ningún tipo de seguimento son un atentado contra a nosa saúde. No Hospital Montecelo de Pontevedra, por moito que repita "Por favor, podes chamarme León, son un home trans e sentiríame a gusto se usases o meu nome. Xa o tramitei no rexistro civil e estou agardando a resolución." Sempre recibo a mesma resposta. Cando teñas tramitado o cambio de nome legal, chamarémoste por el. Mentres tanto, seguiremos a usar o nome vello. En Galiza non nos deixan mudar a tarxeta sanitaria nin o nome nas listas médicas ata ter o DNI renovado, e aínda que hai unha instrucción que di que se promoverá chamar as pacientes trans polo seu nome de uso para chamamentos e o trato persoal, isto non se está a facer. Estou en tratamento con testosterona, teño aspecto e voz masculinas, e cada vez que vou ao médico teño que aguantar ser chamado por un nome de muller e que todo o mundo me mire como un bicho raro. Non quero escoitar insultos nin piadas de mal gusto. Quero que me traten con dignidade. Chámome Eric, son trans e comecei a transición médica fai 5 anos. Atendeume a sexóloga do Centro de Orientación Familiar de Ourense. As consultas non eran un espazo seguro e, ademais de tratarme en feminino en recorrentes ocasións, no canto de desculparse dicía «É que tes que entenderme, eu véxote e sáeme tratarte en feminino». Estas consultas consistían en escoitala decirme que eu era unha rapaza que quere ser rapaz e cosas por el estilo. Tras facerme un test de personalidade, chegou á conclusión de que non estaba claro que fose trans porque respondín que non me identifico nada con afirmacións como «gústame arranxar fechaduras». Dixo que estaba ao borde da psicopatía e que me facía o favor de patoloxizarme. Non me deixaba definir como quería que fora a miña transición, dicindo que non hormonarme non era unha opción. A unha das sesións ofreceume ir coa miña nai. Nunca debín aceptar. Pasados 5 anos, sigo a ter unha relación complicada coa miña familia, porque esta afamada sexóloga validou que non respectasen os meus pronomes ni as miñas decisións sobre o meu corpo, mentras lles falaba do desagradecidos que son os fillos. Pensei denunciala en varias ocasións, pero sentíame culpable, porque sei que ten crianzas e non quería ocasionarles problemas se as despiden. Mais adiante, por outros rapaces trans de Ourense, entereime que ia contando a miña vida por aí. Chámome Gemma e tiven problemas coa miña endocrina desde o comezo. Receitoume estróxenos nunha dose baixísima e sen bloqueadores de testosterona, o cal non produce ningún resultado. Tiven que acudir a Transit para que me propuxesen un tratamento e logo pedir a aprobación da miña médica. Pasado un tempo, compañeiras faláronme dun novo medicamento que lles ía moi ben e propúxenlle a endocrina mudar, pero ela, a pesar das miñas protestas, receitoume unha dose moito máis baixa da recomendada. En pouco tempo perdín todo o peito que gañara no primeiro ano. Foi a miña médica de cabeceira quen a chamou para pedirlle que me subise a dose, pero a súa resposta foi «pois que volva ao tratamento anterior». Estaba completamente desanimada, sentíame como se me tivesen feito unha mastectomía. Fronte a esta situación, e despois de moitas chamadas sen éxito para conseguir cita coa endocrina,
Acudín de novo a Transit e comecei un tratamento con proxesterona para complementar os estróxenos e comecei a mellorar. Cando por fin tiven a seguinte cita coa endocrina, estaba molesta polo sucedido e invitoume a non volver máis con ela, e iso fixen. Chámome Gemma. Chámome Eric. Chámome León. Chámome David. Chámome Eric. Chámome Joel. Chámome Gabriel. Chámome Mirzam. Chámome Helio. Somos persoas trans galegas. Estamos fartas de ser cuestionadas, infantilizadas e invalidadas, de que se nos impoñan estereotipos e se viole a nosa privacidade. Estamos fartas de violencia, fartas de sexismo e fartas da transfobia na sanidade pública.